hai un cambio asistencial moi importante, inminente, no que sentimos que non hai planificación, no que sentimos que hai moita improvisación, e sabemos de onde hai case un ano, porque foi en agosto do ano pasado, cando a Consellería dixo que se ia a derrubar este edificio no que estamos. Entón entendemos que podría haber sido de outro xeito, porque hai consecuencias moi importantes de todo o que está pasando, e a nivel asistencial, as propias compañeras de parto relatan que vai haber condicións nas que elas non poden traballar, salas de dilatación e de partos que van a ser compartidas, separadas con cortinas, sen aseos. Logo, algo importantísimo que é a prestación de parto natural tamén vai a desaparecer con este traslado. As embarazadas e os recén-nados van a compartir espazo na mesma unidade co módulo penitenciario. Bueno, unha serie de cuestións, isto en relación a partos, pero logo tamén implicou que se abrise a primeira planta de Piñor dun xeito moi accidentado, sen un servicio de limpeza estable, sen un servicio de raios, bueno, moitísimas consecuencias que está tendo todo isto, que nos parece que se houvese unha planificación, se nos escoitase, porque sentímonos que non se nos está escoitando e que tampouco nos informan, pois, bueno, se houvese outras condicións sería todo dun xeito moito mellor para a poboación, por un tema de prestación, e, por suposto, tamén para as nosas traballadoras, porque isto así está sendo, pois, bastante caótico.